Veciños de Bertamiráns advirten do mal estado de parte dos aparcadoiros municipais da localidade e piden o asfaltado daqueles espazos de estacionamento que non o están. Dende o Concello de Ames aseguran escoitar as preocupacións da veciñanza, mais sinalan que executar a obra non é posible en todos os casos, pois parte dos terreos son de titularidade privada. Así di a pancarta levantada por un grupo de veciños de Bertamiráns en protesta polo estado dos aparcadoiros municipais da localidade. Non teñen unhas delimitaciones e a xente aparca como pode porque non están ben feitos, hai moita fochanca, moito desnivel. Como vedes, terra a feito e isto leva un mes así, o sea, xa está en fochancas. En concreto, este espazo de estacionamento atópase na contorna do centro de saúde e foi habilitado para ampliar as prazas a disposición dos seus usuarios. O que inicialmente era unha leira pasou a contar cun solo de grava, mais as fortes precipitacións deste inverno causaron a formación de fochancas. Non é que este precisamente moi acondicionado, pero que se tiñas que, o sea, antes de que fixeran esta solución, antes isto era un barrizal. Cando ven o inverno, se ves contagios, así todos. A situación é a mesma para varios aparcadoiros do resto de Bertamiráns e doutros núcleos do Concello de Ames. Entre outras medidas, os veciños piden que se asfalten os terreos que aínda non o están. Queremos que o fagan ben, que o fagan pensando nos veciños e que o fagan pensando nos usuarios. Isto é unha fochanca, un leira parking con todas as de la lei. A verdade é que habría que habilitalo. Se queren que sexa un parking que a nós non nos importa dentro do que tal, somos veciños, isto é terreo municipal, pois moi ben, pero construído en condicións, non? Con todo, dende o Concello sinalan que en moitos casos a solución non é tan sinxela, pois a titularidade privada de algúns dos espazos habilitados impide levar a cabo a obra. Chegamos a unha serie de acordos, concretamente hai varias que abrimos fai uns meses que nos piden explícitamente que non asfaltemos nin poñamos ningún tipo de superficie como se fora formigón, solo zaor ou xabre. Entonces, bueno, é verdad que moitas veces isto que fai é que ten escorrentías de terra, estamos tamén ahora mesmo en contacto con eles a ver se polo menos unha parte a podemos arranxar en outro tipo de material. Ao tempo, no consistorio aseguran que escoitan as preocupacións dos veciños e salientan que xa contemplan actuacións nos espazos que sí pertencen ao Concello de cara á vindeira partida orzamentaria municipal.